63 comercios súmanse á feiriña de Outes. O 17 de agosto daránse a coñecer na Rúa da Capela, xornada que contará con diferentes actividades. Por quinto ano, a Serra de Outes albergará a feiriña, iniciativa impulsada polo Goberno municipal para dar a coñecer o comercio local. Edición tras edición está collendo máis impulso e nesta ocasión rexistra un número máis elevado de negocios participantes. Pouco a pouco imos ampliando a gama, digamos, de negocios, máis alá do comercio local que se achega a Outes, non? Nesta feiriña, que se vai a celebrar o vindeiro 17 de agosto, sábado 17 de agosto, vamos a ter máis de 60 postos de comercio local, como dicía, que é o cerne deste evento, pero tamén de artesanía local e comarcal, representantes comerciais do eido do agro. A gastronomía tamén estará presente coa hostalería e a restauración local, ademais de contar cunha polbeira que estará tamén na Rúa da Capela. Porque esta tamén foi unha aposta que fixemos no seu momento, que é poñer en valor os espazos públicos que fomos humanizando e recuperando, en este caso, a Rúa da Capela. Ben, como dicía, estamos moi contentos pola evolución que está tendo esta feiriña, que, como digo, esta é a quinta edición que desenvolvemos e xa contamos con máis de 60 postos que, sen dúbida, van a servir para facer da feiriña un escaparate moi importante para o noso comercio local, e non só local, senón tamén comarcal. Pois o que queremos é que veña xente a Serra de Outes para coñecer o comercio local e tamén o municipio neste escaparate inmellorable. Os negocios sacarán os seus produtos á rúa e algúns contarán con prezos especiais. Haberá algún que sí, que poña algo de tipo outlet de outras tempadas, o que os artículos da tempada actual pois serán como no comercio. O que sí que vai haber será, por cada compra se dará unha rifa que se deposita nunha urna no posto do Concello, e haberá un sorteo para unha cena ou comida para 2 persoas dos que participaron nas compras. Rifarase tamén por parte dun comercio un vale para unha sesión de fisioterapia que vai rifar o comercio, a clínica Fisis. Haberá espazo para as actividades lúdicas que se desenvolverán na súa maioría na rúa e na Praza do Bosque. Ás 12 teremos xa a primeira actuación, que será diante da capela, na propia rúa, ali hai unha praciña, e será a primeira actuación, que será unha actuación de animación infantil, co laboratorio do Doutor Menta. Despois, a partir da 1:30, teremos unha sesión vermú co grupo Naipes, e despois, pola tarde, haberá 3 horas de animación infantil na Praza do Bosque, e a partir das 9 unha sesión de DJ ata as 11 máis ou menos co DJ Coque Pasadena. A feiriña de Outes virá a súa quinta edición confirmando o seu crecemento, xa que nos inicios sumáronse unha quincena de negocios que o ano pasado pasaron xa a ser 40 e nesta ocasión supéranse os 60. A apertura de portas será ás 11 da mañá do vindeiro 17 de agosto.